O BNG de Poio prepárase para afrontar este mandato na oposición por primeira vez dende hai 27 anos. Un BNG forte, un BNG valente, un BNG coherente, un BNG que coñece perfectamente este concello, na súa integridade, coñece perfectamente o funcionamento do concello e dende logo vamos a facer unha oposición forte, unha oposición fiscalizando pois cada unha das cousas que faga o Partido Popular. Nas eleccións do domingo os veciños deron a maioría absoluta ao Partido Popular e ao seu candidato. O Partido Socialista mellora pasando de 3 a 4 concelleiros, pero o BNG cae de 5 a 3, pasando a ser a terceira forza do pleno. Valoramos estes resultados como malos, non son os resultados evidentemente os que esperábamos. O PP fixo unha campaña con dous mensaxes, prácticamente non había unha campaña con ideas, con combate de ideas, pero bueno, eses dous mensaxes calaron na poboación e a xente de Poio, bueno, pois optou en referenciar o cambio co Partido Popular. A partir do 17 de xuño, Ángel Molde será o novo alcalde de Poio. Xa a mesma noite das eleccións, tras coñecer os seus bons resultados, anunciara que a súa intención era facer unha auditoría ao Concello, algo que non preocupa a líder nacionalista. Creo que moitas das cousas que durante todos estes anos veu recriminando e reprochando o Concello, pois bueno, agora os veciños verán si evidentemente vai a poder facer todos os proxectos que tiña en marcha. En canto o BNG Caldas considera que se abre agora unha nova etapa. Estas serán as primeiras eleccións nas que colleu o relevo do histórico Luciano Sobral e a súa intención é seguir á fronte da Forza Nacionalista en Poio. Creo que aquí se abre unha nova etapa para un novo BNG. Creo que temos moito que facer, creo que temos moito futuro por vir, creo que hai moito BNG e que aquí pois iniciamos un novo camiño e unha nova oportunidade para a nosa organización.